Bueno, xa saben que os de letras necesitamos un marco xenérico, necesitamos antecedentes, se non hai unha cita de Platón de entrada sentímonos incómodos. Non se preocupen que non Platón e a internet é un tema no que estou investigando, pero ainda non sei moito. Non, pero sí, verán, gustaría meter un marco xenérico no que poder situar o que quería contarles. Verán, hai un físico, matemático e físico ben coñecido que está citado aí, Freeman Dyson, no punto 3. Ten publicados en español un par de libros, un deles chamase Mundos del Futuro, e outro chamase, miren o título, por favor, Genoma, Internet, el Sol, as tres grandes revoluciones de nuestro tiempo, ou algo así, non recordo o título exacto. Bueno, verán, hai outro libro que establece un punto de partida moi conhecido en teoría da ciencia, que é o libro de Thomas Kuhn, a estructura das revolucións científicas. Ata o libro de Kuhn, a evolución da ciencia era concebida casi exclusivamente como unha progresión lineal, algo así como o camiño que de forma máis ou menos lineal conduce cara a nós, é dicir, nós estamos no punto máis alto da ciencia e todo foi paso a paso chegando a casa. O libro de Kuhn cambiou bastante o panorama, el mesmo cambiou de opinión posteriormente, pero a idea que Kuhn presenta da evolución científica resúmese na expresión revolución, a estructura das revolucións científicas. A modo de ver de Kuhn, o que sucede é que hai uns períodos, os que ele chama ciencia normal, nos que os científicos desenvolven o seu traballo máis ou menos nun marco no que todos están de acordo, do que non saen, senón que están dedicados fundamentalmente a mellorar os detalles, non? É dicir, a saber cada vez máis, pero sin que cambie o marco xenérico no que se está desenvolvendo. Pero de vez en cando, esta é a idea de Kuhn, sucede algo, o que ele chama un paradigma, é dicir, un marco conceptual, non? E ese marco conceptual, nun momento determinado, entra en crise, os científicos empezan a pensar que a forma habitual de concebir os fenómenos que sexan meteorolóxicos, atmosféricos, físicos, químicos, etc., non é satisfactoria, é dicir, que hai que concebir as cousas de forma distinta. Aparece entonces un período que chama de revolución, no que varios paradigmas alternativos entran en conflicto, e desa fase non se sai nada máis que cando un dos paradigmas que están en conflicto e que están loitando por facerse co poder, para decirlo rapidamente, demostra que é superior aos demais. E ese paradigma convírtese no novo paradigma que dá lugar a un novo período de ciencia normal, etc. É dicir, que a historia da ciencia sería, de acordo coa idea de Kuhn, unha sucesión de períodos de normalidade, nos que todo o mundo está basicamente de acordo en como hai que concebir os fenómenos, interrompida ocasionalmente por períodos de revolución, de agitación, de loita entre paradigmas, que dura uns cantos anos, e da que, como dixen aí un pouco, non se sabe nada máis que cando un dos paradigmas en conflicto consigue impoñerse aos demais. Aí teñen un par de exemplos como se pasa da concepción xeocéntrica a heliocéntrica, non? A unha concepción na que todo xira en torno á Terra, a unha concepción na que, a Terra xira en torno ao Sol. Os obxectos están aí, siguen sendo os mesmos, pero a forma de concebirlos non é a mesma, claro. Deixase de estar no centro do universo para pasar a ser un corpo máis dos que dá voltas en torno ao Sol, non? Ou o cambio da física de Newton á física de Einstein, primeiro, e da física de Einstein á física cuántica, despois. Estes son cambios que, como ven, modifican por completo a forma de entender o mundo. Primeiro nos científicos, en medida que o tempo vai transcurrindo, que se vai difundindo a nova visión, pasa a ser de todos os demais. Todo o mundo sabe hoxe que a Terra dá voltas en torno ao Sol, pero esta era unha idea auténticamente revolucionaria, verdad? Non hai tanto tempo, non hai tanto tempo. Revolucionaria e perigosa, verdad? Porque había lumes que funcionaban
funcionaban para queimar as xentes que pensaban. O importante é que estas grandes, estas enormes revolucións científicas teñen unha enorme repercusión na historia, pero son moi pouco frecuentes. A mí interésame que vexan un pensamento paralelo con respecto ao anterior, que é o que o propio Dyson formula. É dicir, estas, das que acabo de falar, son revolucións conceptuais. Pero hai outras que ele chama revolucións instrumentais, que son as que aparecen cando hai un novo instrumento, unha nova ferramenta de análise. Pensen fundamentalmente en aparellos, non únicamente, porque poden ser tamén conceptuais, pero pensen sobre todo, bueno, teñen un exemplo, nun momento determinado da historia da humanidade, progresa o coñecemento da difracción, das lentes, etc. Galileo, sin de falar do invento, chegan de noticias, construe o seu primeiro telescopio e unha noite enfoca por primeira vez na historia da humanidade con aquel aparello o que ele pode ver a conocer. Bueno, ve detalles da Lúa que eran imposibles de imaginar e descubre na primeira noite os primeiros satélites de Xúpiter. É a primeira vez que un ser humano ve os satélites de Xúpiter. Non é unha enorme revolución conceptual, como ven. Non se trata de concebir o universo de outra forma distinta. Non, a idea dos planetas, digamos que basicamente non cambia. A idea de que xiran en torno ao Sol sigue. O que pasa é que temos moitos máis detalles. É dicir, sen cambio de marco, pero temos posibilidade de ir máis longe, de ver máis aló, de ver con máis detalle. Poden poñer ao lado do telescopio o microscopio, é dicir, que sería de nós sin o que sabemos gracias a que temos, como decía McLuhan, o vello McLuhan, unha especie de prolongación dos nosos ollos que son os telescopios, son os microscopios, non cambiamos conceptualmente nada. Outra cousa é que o que descubrimos con estes aparellos fagan o paso seguinte que cambiemos de opinión acerca de como funcionan certas cosas. Bueno, pois as revolucións instrumentais son, miren a cita de Dyson, que pareceme que é moi ilustrativa, é descubrir cousas novas que teñen que ser explicadas. É dicir, non cambiar a explicación das cousas, senón cousas das que ata ese momento non sabíamos nada, ou non sabíamos casi nada, e que teñen que ser explicadas. Por lo tanto, xa se pode ver que o traballo empeza a ser enorme e que cada instrumento, cada ferramenta que aparece resolve algúns problemas, pero empeza a poñer diante dos nosos ollos moitos. Bueno, un excurso simplemente para introducir a idea que va a continuación, que é a que podemos leer agora mesmo. A utilización de computadoras e a utilización de a posibilidade de utilizar os que nós, os lingüistas, chamamos grandes corpus textuais, é dicir, conxuntos de datos que neste momento están formados por centos de millóns ou mesmo miles de millóns de formas, constituen unha auténtica revolución instrumental e lingüística, da que apenas vou falar, simplemente situarei uns cantos elementos da evolución da propia disciplina para ir despois a Internet e o seu peso sobre as linguas. Bueno, pode resultar, mesmo para algúns de vostedes, agora mesmo, aínda, algo sorprendente que instrumentos, máquinas tan técnicas, tan aparentemente alonxadas do mundo das humanidades, das letras, sexa repetidamente presentada como elemento que produce unha revolución non na vida das linguas, que iso virá despois, senón na forma de traballar dos lingüistas, na forma de traballar en lingüística. Parece que están moi longe, é dicir, que as computadoras teñen que ver físicos, con estatísticos, igual tamén con químicos, pero que fai un lingüista con unha computadora aparte de utilizala como procesador de textos, non?